Son poucas as sustancias que aparecen ou se manexan como puras, senón que se atopan mesturadas. Unha disolución é unha mestura homoxénea de dúas ou máis sustancias, das cales a que aparecen maior cantidade chamarémola disolvente, e a outra ou outras soluto. Neste tema veremos como preparar disolucións e como realizar os cálculos para saber a composición desa disolución. Con estes objetivos prepararemos unha disolución de fertilizante tipo NPK, ou sexa, que conteña nitróxeno, fósforo e potasio. Tamén prepararemos caldo bordelés, un fungicida que se pode utilizar en agricultura ecolóxica a base de sulfato de cobre. E obteremos tamén un biocarburante a partir dun aceite. Bata, luvas e gafas, comezamos a experimentar.